Campelo verá mellorada en breve a súa estrada principal e tamén o acceso ao seu porto. A Deputación de Pontevedra e o Concello de Poio van a asinar en breve 2 convenios de colaboración para impulsar estes proxectos. As obras van supoñer unha mellora da seguridade viaria e da mobilidade peonil na principal vía deste punto do municipio poiense. Tamén implicarán unha intervención global no acceso ao porto de Campelo. A parte dunha mellora de todas estas dúas estradas, de mellora da seguranza viaria, de mellora peonil, quero destacar que tamén conleva unha mellora da urbanización de todo este entorno, é dicir, servicios de iluminación, alumeado público, saneamento, pluviais, etc. Todos os servicios urbanos que unha zona como esta de carácter urbano pois así require. A idea da Deputación é axilizar os trámites para que o proxecto vexa a luz o antes posible. A intención do ente provincial é que as obras poidan comezar este mesmo ano. Os convenios se remitirán, bueno, xa están remitidos de xeito inmediato ao Concello para que se aproben por parte do Pleno da Corporación, para posteriormente despois se aprobe na Xunta de Goberno da Deputación de Pontevedra e se proceda á asinatura pública que se fará aquí en Poio nas próximas semanas e con carácter inmediato se poidan elevar xa os proxectos á contratación na Deputación de Pontevedra e se poidan iniciar os procesos de licitación e adxudicación para o inicio das obras neste ano, que nos queremos que este ano que estén as obras xa iniciadas. Por alcalde de Poio esta é unha nova histórica para a zona. Segundo lembra, esta actuación é unha demanda da veciñanza dende hai anos. O proxecto mesmo chegara a ser anunciado no seu día polo anterior equipo da Deputación sen que se chegara a materializar. Agradecer, por suposto, o esforzo que a Deputación fixo para que isto sea unha realidade en breve e para nós que tamén era un obxectivo importante que unha zona urbana como é Campelo pois contase con unha seguridade desde o punto de vista do tráfico, dos peóns e demais, porque estamos xa falando dun núcleo de población bastante denso e que necesitaba unha actuación. Estes 2 proxectos terán un orzamento que rolda os 3 millóns de euros. O 70% vai ser asumido pola Deputación, mentres que o 30% restante terá que ser aportado polo Concello.